Continúa a tempada de magostos e a Asociación de Veciños San Xoán da Alameda aproveitará para facer asemblea anual acompañada de castañas. Será este sábado 17 de novembro, pero o magosto non será a única proposta gastronómica. Como a todos os anos, estamos ca comida da asociación. Ao mesmo tempo facemos a asamblea general, aproveitando que é a maneira de xuntar máis xente. E tamén facemos un magosto. Un magosto popular relativamente, porque vamos, aí a comida vai máis xente que non son socios. Non a reservamos única exclusivamente para socios, porque, bueno, parecenos que non debíamos ser. Os outros cobramos iso un pouco máis, porque, claro, os socios sempre puñemos por debaixo do coste real os socios en todas as cousas, tanto nas excursións, como nas comidas ou no que sexe. As persoas que desexen acudir poden adquirir os tickets no estanco da Rúa Xoán 23, no Bar Monse e no Pio Lindo. Os socios valen 8 euros e os non socios 12. Este ano quixemos facer así un pouco beneficio para todos, tanto para os socios como para os outros, non? E, bueno, nada, faceremos un cocido, como facemos todos os anos nestas fechas. Gústanos empezar así o inverno, non? Con algo forte. E despois faceremos as castañas tamén ao mesmo tempo. Mentras que lemos a sata para facer a xunta general, pois alguén encárgase de asar castañas ou tela xa para ir dibullando e máis escoitando o que se fala. Haberá algo de música para poder botar un baile e continuar a sobremesa despois de debater cuestións de orde da asociación. Temos en mente de mirar de facer alguna cousa máis, pero, bueno, pois, eu que sei, xuntámonos e falamos e todo eso, pero unhas veces olvidas, outras veces tal, porque interesábanos facer cursillos ou facer alguna cousa por aí.